A adhesión a este pacto permitirá ao Concello optar a numerosas axudas en materia de eficiencia enerxética para contribuir á redución de gases de efecto invernadoiro. Entre os proxectos previstos polo Concello destaca a sustitución do alumeado público ou a renovación da flota de vehículos. Se trata de unha iniciativa, de unha adhesión que vai a permitir optar a unha serie de axudas tanto por parte do Ministerio como por parte da Xunta de Galicia e tamén con fondos europeos para avanzar na eficiencia enerxética, na mellora do alumeado público, na sustitución de lámparas de vapor de sodio por vapor de mercurio, para a adquisición de vehículos híbridos ou eléctricos non só para as instalacións municipais e para os servicios municipais, sino tamén se van a establecer mecanismos de axuda para os particulares para que poidan optar por ese tipo de vehículos. O Concello prevé tamén a instalación de paneis solares e caldeiras de biomasa en varios edificios públicos, así como a mellora do seu illamento e impermeabilización. Dará así continuidade á liña de mellora de eficiencia enerxética na que ven traballando nos últimos anos, con proxectos como a reforma da lonxa de Testal ou do Colexio Público de Bergondo, entre outros. Se ven de facer unha reforma importante de máis de 800.000 euros de investimento no Colexio Público de Bergondo. Agora vaise iniciar unha reforma tamén no Instituto Campo de San Alberto de máis de 1 millón de euros que vai a supoñer unha mellora de eficiencia e do allamento e das condicións tamén de allamento exterior dese edificio, da cuberta, que facía referencia antes da lonxa, e outra serie de iniciativas para optimizar tamén o funcionamento da piscina municipal e que tanto na mellora, na sustitución das tolvas de suministro de peles como nas bombas de calor e demais, que vai a permitir unha optimización do servicio e tamén unha reducción de consumos. Tamén traballarán no acondicionamento de rutas peonís e na promoción de transportes alternativos como a bicicleta para reducir así as emisións contaminantes.